Grazas, señor presidente. Antes de máis, permítanme trasladar á vicepresidenta Yolanda Díaz as condolencias en nome do BNG polo pasamento do seu pai, do histórico sindicalista Suso Díaz. Señor presidente, comezo polo evidente. A corrupción, a pesar do que vostede dixo, contra o que vostede dixo no réxime político español, é estrutural. Desde a transición que os grandes poderes económicos estableceron ligazóns cos xestores políticos. Por iso os casos de corrupción afectan todos os ámbitos que dan soporte ao réxime. Os partidos que viñeron sustituíndose no goberno, PSOE, PP, a xefatura do Estado, cunha monarquía non só anacrónica e antidemocrática, senón intrínsecamente corrupta, o ámbito empresarial ou xudicial, porque o lawfare é tamén unha forma de corrupción. E é con certeza por iso que nunca quen gobernou atacou o problema de raíz, investigando, xulgando e punindo os poderes económicos, as grandes empresas como Acciona, que se benefician da corrupción e que se converteron en auténticas máquinas de succionar diñeiro público. Non o atacaron porque lles é funcional. Todo o contrario, alimentaron esa relación simbiótica entre o poder político e económico coas chamadas portas xiratorias en que participan de maneira indecente expresidentes do PP e do PSOE como Aznar e Felipe González e numerosos exministros de ambos os partidos do réxime. O BNG reclama absoluta contundencia contra a corrupción, afecte a quen afecte e caia a quen caia. Vostede anunciou hoxe aquí 15 medidas en 5 eixos. En fin, comprenderá que sexamos estéticos, especialmente no que atinxe a exclusión das empresas corruptoras. Hai un ano, após 5 días de reflexión, anunciou tamén medidas de regeneración democrática. O BNG elaborou propostas que fixemos chegar ao goberno, porén, nun ano vostedes non fixeron absolutamente nada. Quero deixar moi claro que o BNG nunca vai transixir coa corrupción nin ollar para outro lado. Estamos aquí para defender os intereses da Galiza, dos galegos e galegas. Para comezar, o BNG non é socio do goberno do PSOE, nin ten ningún acordo de legislatura. No seu día asinamos un acordo de investidura que o BNG xa cumpriu e que o goberno debe cumprir xa tamén de maneira rápida e eficaz. Non sei se son conscientes de que os incumprimentos suman decepción á decepción que xeran os casos de corrupción ou a falta de políticas valentes e verdadeiramente transformadoras no ámbito social, nacional e democrático. Vostedes van sempre arrastrando os pés e cumprindo cando non lles queda máis remedio, e non é aceptável, porque o pobo galego espera un tratamento digno en investimentos, espera contar con servizos ferroviarios, incluídas as cercanías, espera xulgados de violencia de xénero en todas as cidades, espera unha P9 galega e sen peaxes, e espera tamén que se poña freo ao espolio eólico do noso país, que vostedes alimentan ao servizo das grandes eléctricas. Ese outro poder intrínsecamente corrupto e corruptor espera vivenda digna, espera poder contar cunha tarifa eléctrica galega ou espera que nin un só euro de diñeiro público vaia para Altri, porque o BNG xa advertiu no seu día que para nós esa é unha liña vermella. Acabo. O BNG nunca vai facilitar un goberno da dereita e da ultradereita, nunca. O PP ten un máster en corrupción, Feixóo sabe moito de corrupción e até de narcotráfico. E o único que pretenden é acabar con calquera mínimo avance na democratización e no recoñecemento das nacións e proceder a unha involución política. Por tanto, nunca vamos a apoiar iso, mas isto non é unha carta branca para ninguén. Queremos contundencia contra a corrupción e queremos que cumpran con Galiza. Moito obrigado. Gracias por ver este video. Lo que estás viendo es un proyecto ciudadano, creado con el esfuerzo de personas que realmente se preocupan por una política transparente y una documentación precisa. Si lo que hacemos te importa, apóyanos, comparte nuestros videos y ayúdanos a llegar a más personas. Creemos que solo con el compromiso de todos podemos lograr que la política sea más clara y honesta. Si ves algún error en nuestros materiales, avísanos. Juntos podemos corregir lo imperfecto y construir un espacio para un verdadero diálogo abierto. Juntos podemos hacer más. Juntos podemos cambiar la política para mejor.